nosa querida Lola do Porto, protagonista e autora desta portada do número 22, Lola. Bueno, que sintes? Porque ano teriano, 50 anos do seu pasamento, son momentos importantes, son momentos importantes, e sobre todo que haya que Avelino volver a contar comigo para que fixera outro retrato, que ahora xa, creo que xa empezo a ser a retratista do... Oficial do reino. Sí, bueno, non podía faltar neste ano outeiriano facerlle un retrato pois ao noso querido Otero Pedrallo. Así é. Que ademais viñémolo a poñer nun suportar que seguramente moitas veces el pasou paseando por aquí. Seguramente, nesta zona da Plaza Maior aquí en Ourense, esta zona nosa tan entrañable. Bueno, levouche moito tempo. Pois levou. Que hai algunha anécdota que teñamos que recordar deste cadro? Tes aí algo que pasou? Pois mira, cando me dixo Avelino sempre digo que sí. Despois, bueno, a vida ponte unhas cousas que a cabeza non está para rolar por un lado, e de repente dixen, pois hai que poñerse a facer Otero Pedrallo. Empecé a mesturar e acordarme dun viaxe que había feito a Venecia dunhos pigmentos, e dixen, pois vou poñer o azul, o ese azul famoso que dicen que en Italia tan bonito, pois dije, pois nada, aquí no barco tamén vai salir un azul poderoso. Sí, señor. Tiña que enmarcar un poquinho ao noso Otero Pedrallo. Maravilloso. Empecé e aquí está. Así que ven con cores de Venecia, sentimento galaico. Díxoche algo mirándoche aí aos ollos, contouche algo noso mestre? Oído contoume que quería estar presente na revista de Nós, a xente do redor. Bueno, é o número 22 xa. E temos aquí o noso querido director que quero que nos diga algunha cousiña. Hombre, Marina, estou con Lola. Observa. Observa. Ademais, é nos diseñadora, que xa estigue aquí está Zara xa buscándoa, pois a ver, en calquer momento. Estamos paseando por a única praza inclinada de España, sí señor. A Praza Maior de Ourense. Así é. E non sabes o que nos pasou? Seguramente sí. Sabes que veo o hotel, estaba paseando por aquí e a Lola colleu uns aparellos que trouxe de Venecia e non lo retratou por a xente do redor. Así foi, pareceume fantástico. Paseando, pasaba por aquí, entón Lola, pois aí colleu. E bueno, a Teresa marchou por, sabes que é un home moi ocupado. Aparte, pois bueno, ten que ir a Trasalba, esas cosas. Falando de Trasalba, hai que ir a levarlo ali. Mira o que aparece por aquí. Habemos de ir a Trasalba. Estamos viendo a Rata, ¿verdad, Lola? Moi ben. A ver se... Lola creo que nos vai dar unha sorpresa ali, pero non a vamos a contar. No, ainda non. As sorpresas son surprise. O que si non vai ser sorpresa é que a vamos presentar ali. Faltanos a data, verdad? Que non a concretamos. Pero bueno, tan pronto sepamos e faremos coñecer ao público de Marina Sánchez Canal Cultura, que é onde se coce realmente o bacalao da cultura de Ourense. Por certo, aproveito para dicirle aos nosos amigos e colaboradores que entren no canal, que se suscriban, que lle den a campaíña e recibirán todas as noticias culturais importantes. Que vos promotores teño aquí. Estades aí os tres máis guapiños. Estades e que tedes un planazo aí. Amigo por semestre, non poderíamos chamar o autor da foto. Quen fixo esta foto? Un home que está aí sentado tomando unha cerveza fresquinha. Quédate con Lola un segundo, pregúntalle algo. Lola, pero por favor, a ver, que está desargallando? Que pasou aquí? Pois non sei. O autor como o autor? A que te refires co autor? Eu pinto. Como saiu esa foto? Fixeche a las 5 da mañá? Cando fixeche a foto? Porque a Lola faite madrugar. En canto entregou o cuadro que estaba feito, había que miralo, había que ver a distribución da luz, porque é distinto con unha inclinación de 30 grados, de 20 grados. Claro. Eu sempre fago, Se nos inclinan. eu fago sempre sin flash, sin luz
artificial, solamente con luna azul. Entonces foi fácil, porque teño collido punto o que fai esta muller. Fago moitas fotografías da súa obra. Entonces é unha cousa que é tan extraordinaria, que é a mirada do home. Sí. Entonces esa mirada deste home para estar vivo e foi fácil de facer. Sabes unha cousa? Que Que hai? me estaba contando aquí fora de cama, José, que levou non sei canto tempo Lola pensando no retrato, por iso que decía o das tantas da mañá, e un día ás tantas da mañá dixo a José, xa sei como facelo. Exacto. De repente saiu. De repente saiu. Sí, ese día puxos a facelo e dixen, mira, lo ves? Pero había un boceto e dicen, bueno, sí, es el señor, pero bueno, aí está o resultado. E aí. Bueno, pois aí está o resultado, parabéns, gracias Lola do Porto, magnífica autora, grazas por suposto, señor Otero Pedrallo, graciñas José Porto por esa magnífica foto, e gracias a ti, meu Vente director, para acá, Marina, que ti tamén porque tes que aquí salir estamos con- todos, Porque espérate. sí. Atención, en setembro estaremos en Trasalba, no Pazo, pero mentres quedavos o noso saúdo, o saúdo da xente do redor. Quenes somos? Xente do mellor. Eso, xente do mellor. Xente do mellorísimo. Ricos. Chicos, feliz verán a todos. Feliz verán.